estamos nesa emerxencia cinexética para tratar de atallar este problema. Bernardo, aínda non rematou. Cal é o balance? Cales son as cifras do que levamos de emerxencia? Pois dende a propia Mesa Galega pola Caza estiman que se pode chegar a superar a cantidade do ano pasado de xabarís abatidos. No que levamos de campaña calculan provisionalmente entre uns 15.000 e 16.000 exemplares cazados e precintados pola propia Sociedade de Caza. Pero a esta cantidade habría que sumarlle outros, os que son atropelados en estrada, por exemplo, os cazados en furtivismo ou os que caen en trampas ilegais, en lazos para protexer os cultivos. En total, sumando todos, calculan que poderá haber uns 20.000 animais mortos. Lembremos que a temporada anterior, a campaña anterior, 23-24, segundo datos da Xunta de Galicia, foron 18.300 os xabarís mortos. Lembremos tamén que esta situación de emerxencia cinexética está activada nun total de 40 comarcas galegas que comprenden 260 concellos galegos, 77 na provincia da Coruña, 57 na de Lugo, 87 na de Ourense e 39 na de Pontevedra. Se se fixan neste mapa, está en emerxencia cinexética case o 85% do territorio galego. Como ben dicía Rocío, comezou o pasado 12 de outubro e rematará o vindeiro 23 de febreiro. Pois imos a preguntarlle, compañeiro, por estas cifras, precisamente o presidente da Mesa Galega pola Caza, Manuel Martínez, que xa nos está escoitando. Que tal, Manuel? Moi bons días. Bos días. Bueno, Manuel, a primeira vista semella un balance productivo porque están sendo abatidos bastantes animais. Non sei que análise fan vostedes destas cifras. Home, en termos cinexéticos, lógicamente é un balance moi positivo. O problema é que a población de xabalí o que necesita é un equilibrio para intentar minimizar ao máximo non só que haxa capturas, sino que non haxa accidentes e os mínimos daños posibles na agricultura, por suposto. Antes apuntaba aquí, Manuel, na nosa mesa, Manel, a falta de cazadores. É dicir, a ferramenta vos atendes, non, esta emerxencia cinexética, pero é suficientes profesionais para abatir a este animal? Home, vamos a ver, en primer lugar hai que recalcar que a actividade cinexética é unha actividade lúdica, non é un tema profesional, polo tanto carece dese rango de profesionalidade. Entonces, digamos, os cazadores, entre comillas, facemos o que podemos, e prova delo son esas cifras de capturas de animales. Hai algo moi interesante que creo que hai que deixar moi claro, que xa fai anos se decía que non se poden cazar máis xabalís porque cantos máis xabalís se cacen, máis xabalís vai haber. E parece ser que o tempo está dando xa a razón a eses estudios técnicos. De feito, bueno, acaba de poñer un mapa de emerxencia cinexética de Galicia que fai 4 anos non empezou así. Cada vez está máis teñido de roxo. Polo tanto, o que está claro que algo máis hai que facer que a propia actividade cinexética porque senón non se corrixe o problema xeral. Pois que interesante isto que estás apuntando, pero por qué? Por que tendes esa sensación de que canto máis se abate, máis animal hai? Non é só unha sensación cinexética nin no colectivo, é todo o contrario. O colectivo ten a sensación de que no monte non hai esa superpoblación de jabalís, probablemente si haxa unha deslocalización de población de jabalís e, sobre todo, volvo a repetir, a ciencia é que ten a clave de todas estas cousas e o jabalí, a efectos de cría, igual para os ratos, é dicir, basa a súa supervivencia en criar e criar e criar, e ni máis ni menos non é que unha jabalina non críe hasta os 3 anos, está basada en canto alcanza o peso ideal, a jabalina reprodúcese. Si teñen alimentos, reprodúcense moito antes, polo tanto, é o que os científicos chaman a estrategia da R, é dicir, eles reprodúcense, polo cual hai que facer máis cousas, volvo a repetir, solo que a actividade cinexética non chega. Como ben apuntaba algún tertuliano xa, hai que limpiar as fincas, hai que actuar sobre zonas protegidas que no seu día foron declaradas como tal e non se pode activar ningún tipo de medida de xestión, e hoxe en día son verdadeiros paraísos para os xabalís porque está inundado deles ali dentro. Ahora che preguntamos vos, compañeiros, pero unha cousiña, Manuel, seguro que escoitaches o relato, non, deste veciño aí contando como tiña o animal pisando os talóns. Que opinas sobre este episodio? No, vamos a ver, en primeiro lugar, a sociedade en xeral e os cazadores tamén temos que ter claro que o xabalí non é ni máis ni menos que un animal
con animal salvaxe. Eso é a primeira premisa que hai que ter en conta. O que pasa é que, bueno, a veces vense acompañados dos rayóns e nos parecen moi bonitos, en algúns sitios a veces incluso sale xente dándolle de comer e é algo que baixo ningún concepto se pode facer. Hai que ter moi claro que é un animal salvaxe. En ese caso, ese señor comentou que iba acompañado duns cans, probablemente sea un animal que xa tuvo, digamos, algún tipo de encontronazo cos cans durante a actividade cinexética e entonces el sale o seu instinto salvaxe e o que fai é atacar aos cans porque non diferencia os cans dunha persona que está paseando dos cans de caza que o acosaron ao millón xa 3 ou 4 veces durante a temporada cinexética. Por modelo, telo que foi pouco, saliu nos medios que hai xabarís vivindo ni máis ni menos que no monte central da Illa da Toxa. Por lo tanto, eso quere decir que as poblacións de jabalí evolucionan en aras á súa supervivencia e buscan lugares tranquilos donde, lógicamente, non lle moleste a actividade cinexética e con que teñan algo de alimento, que comen de todo, de tosía de paso, válelle calquer sitio. Está claro que evoluciona, que se adapta. Patricia? Sí, Manuel, eu quería preguntarlle, porque a min preocupame especialmente o tema dos accidentes causados polos xabaríns en Galicia, non, que é unha estadística que vamos, é moi alarmante. E eu sí teño coñecemento de que nas estradas se está probando ouriña sintética de lobo, por exemplo, ultrasonidos para mantelos afastados delas, e que aínda así a forza deste animal que vostede coñece tamén é tal que tumban as vallas e entran nas autoestradas e tamén chegan a facer buratos. Vostedes teñen constancia disto, de que cada vez están cruzando máis por autoestradas que a priori están blindadas pero que xa non poden ante a capacidade destos animais? Vamos a ver, o que está claro é que os animais estaban aí antes das autostradas. O xabaril leva no mundo máis de 1 millón de anos, vale? E entonces tamén hai que poñer na mesma balanza que donde antes non había unha autostrada, ahora hai, e se é un lugar de paso do animal, vai intentar seguir pasando por aí. Probablemente unha das medidas que tamén hai que intentar poñer en práctica, pero desde ya son uns pasos de fauna elevados, como hai en outros países de Europa, sobre todo os nórdicos, que facilitan o pase deses animales sin que teñan que verse forzados a romper esas mallas. Que, dito sea de paso, digamos, a vista está a súa conservación é moi deficiente. Non ten que vir o jabalí para rompela en moitísimos tramos desas autostradas de máxima seguridade. O que é o valado é absolutamente deficiente. Non é que pasa o jabalí, é que xa non é a primeira vez que entra un cabalo e pode entrar unha persona tranquilamente en moitísimos sitios. Entonces, hai moitísimas cousas que hai que corregir. Volvemos a repetir, cada día hai máis carreteras, cada día hai máis coches, os animais desplázanse, sea de noite, sea de día. Ahora vamos por unha época complicada para eles, que biológicamente é a época do celo, e os animais, para satisfacer os seus instintos, lógicamente desplázanse moitísimo máis todavía. Entonces, se non se poñen as medidas para evitar, digamos, que o jabalí cruza a autostrada ou a carretera e no mesmo momento veña un coche, que dito de paso tamén cada día hai máis, pois entonces temos un problema, e temos un problema serio que nos leva a que está habendo unha media de 10 siniestros diarios contra xabarís nas estradas galegas. Por lo tanto, os datos son datos. Non, os datos son elocuentes. Xosé Antón. Bo día. Eu queria facer unha pregunta acerca dun estudio que eu vin, que non sei, parece un estudio serio, que co tema da pandemia, que sí que mudaron un pouco os hábitos os xabarís, porque empezaron a atoparse que podían chegar a lugares donde estaban solos, non? Entonces, todo eso de ir ás praias, si vostedes teñen contrastado que é certo que chegan a outros sitios onde antes non chegaban. Vamos a ver, o que está claro que o jabalí é unha especie, volvo a repetir, colonizadora e que basa a súa colonización na reproducción, con lo cual lle dá moitísimas garantías de éxito. Pensa que unha jabalina antes de un ano e medio de vida xa se está reproducindo. Eso, aparellado... Que Magua, 12:34, creo que perdemos aí... Outra vez, repito, hai que en certas zonas, sobre todo nas cinexéticas, os jabalíes están sometidos a preña. É un pouco deficiente a cobertura agora con Manuel Martínez, pero bueno, creo que quedou clarísimo, que interesante sempre charlar cos que saben, e ao final che fan unha foto pois moi certera, non, do que está pasando e de que hai que facer máis cousas. Unha pregunta aí pendiente, dicir, si cando
se toman estas medidas os políticos e verdadeiramente os cazadores, esta xente que entende destes animales, os sentan nas mesas para tomar as medidas que hai que tomar, ou se toman políticamente, ou por eso, nunca se sentou, me parece que nunca se sentou esta xente cos políticos a falar do tema, que son os que realmente conocen o tema.